estamos en fase tentativa? Ou estamos dentro? Dentro, pero non vou estar xa nada de conectar. Vale. O sea, igual se claro, pero non me va. Vale, si agora conectar. Ahora, Si, se hai conectada xente? non nos sabemos. Non nos sabemos. Parece que sí. Parece que sí. Como que parece que sí? Por que? Temos unha persoa. Vale. Bueno, xa estamos por aquí. Xa estamos en línea. Boas tardes a todos. Só preciso que confirmedes que vos chega ben o son. Hoxe que teñamos un son perfecto. Vale. Esta semana estamos facendo probas para que todas as persoas nas casas poidades disfrutar e non teñamos problemas de son. Dinos algo por aí, Uxía, chega o sonido, non chega? Debe de chegar, sin problema. Esta semana non debemos ter problema ningún. Bueno, pois faltanos un minutiño, que pasa que eu xa fun empezar. Fabuloso. Bueno, antes de nada, boas tardes, vale? Xa vedes que non estamos en Espazo Bella, que é onde suelo torrear eu sempre, pero estamos nunhas instalacións maravillosas aquí de Vicente de la Fuente e son un auténtico espectáculo. E se non para mostra, xa vedes que temos aquí unha tremenda cociña. Entón, hoxe, víspera do Apóstol, así que nós aquí en Santiago vamos mañán estar de festa controlada, señores, que hai que ter un poquinho de cabeza. Festa controlada, hoxe vamos bombardear Santiago con bombas de palenque, con fogos artificiais, así que trataremos de disfrutar un pouquinho, con seguridade, porque hoxe van a distribuir aquí todo, en vez de botar os fogos dentro da catedral, como facían todos os anos, dentro da Plaza do Obradoiro, os van a facer dende diferentes puntos. Entón, bueno, ano raro, non? Ano raro para todos, máis para todo o mundo, nunca mellor dito, verdade? Bueno, como vamos, Uxía? Conectouse moita xente? Xa temos, perfecto. Pois logo vamos ir arrancando motores porque temos traballo, parecemos? Os que vayan vindo, que despois que vayan seguindo os vídeos que deixa que quedan colgados nas redes, de acordo? Eso sempre vai estar, receita e os vídeos, e así va desenredándonos. Bueno, xa vedes que hoxe teño unha artillería pesada aquí encima do mesado. De aquí, para ese lado, vamos a facer sobremesa. E de aquí, para todo este lado, vamos a facer o prato salgado. Entón, comezamos a parte 12, porque sempre que lle leva un pouquinho máis de tempo. Teño o forno a 200 graus, vale? Que colle a temperatura. Sempre que vamos a traballar a repostería, precisamos ter o forno con temperatura. Non que parta de cero, senón, se estamos traballando, por exemplo, con ovos, e os ovos están emulsionados, e nós o que facemos é baixar a temperatura no forno, o que vai a facer é que, vale, se non temos temperatura no forno, os ovos van baixando. Entonces, ao final, o que conseguimos é que non nos quede como debería. Señores, arranco que temos cousiñas que facer. Mirad, ovos. Vou poñer un paniño para que non escapen, de acordo? Teño 6, vamos a precisar 5. Lembrad, vos aquí da receita, que pasa que eu aquí sempre teño algo na reserva, porque, bueno, ao facer en directo podenos pasar algo, verdade? Entón, vamos cos ovos para dentro. Por certo, que daba por feito que, como xa mirades nas redes o que íbamos a facer, entón daba por feito de que xa sabíades as receitas. Repito, por se alguén non se enterou. Imos facer unha torta de requeixo e despois, por outra banda, uns canelóns de lacón con grelos e queixiño de azúcar, importante. Vale, vou poñer así. Precisamos unha batedora, vale? Ou unha licuadora, o que teñades a mano, o que vos máis cómodo, o que máis cómodo vos sintades ou o que teñades a mano, o que poidades ter. Dentro puxemos os ovos. Entón, o azúcar, vale? E poñemos a montar. Cando sabemos que os ovos están montados? Pois cando estén blancos, vale? Cando coñen ese tono branquiño, os ovos están montados. Entón,
deixamos que trabaje e, mentras tanto, nós vamos a prepararnos o recipiente que vai para o fondo. Eu suelo poñer sempre papel sulfurizado ou papel graso que teñades a mano. Por que utilizo isto? Porque na maioría dos casos é moito máis fácil de desmoldar. Garantizo-vos que aquí non se pega, pero para non andar despois a trompicóns, meto papel sulfurizado, elaboro aquí, cozo aquí a torta e despois desmoldo e é moito máis probado. Vale, señores, vamos a dar un poquinho de chicha. Perfecto. E aquí xa temos isto. Ollade, que vos vou ensinar. Vedes como blanquearon, xa non están amarelos, están máis blanquiños. Isto é o punto que queremos. Entón, volta para dentro. Vale? Baixiño. Vamos a poñer a pouca forza. E agora vamos incorporando un par de yogures naturais. Isto que nos vai aportar é un puntiño ácido. Vai non dar o requeixo, pero o yogur vai nos dar un puntiño máis ácido e que gusta. Agradecese, sobre todo porque despois vamos a incorporar o mel. Entón ese contraste agradecese moito. Bueno, os dous. Eu guardei, o normal é que sempre teña casi todo en recipientes, en boles ou no que sexa. Eu guardei estes vasiños porque, se non me equivoco na receita, medímolo por vasos, é dicir, a fariña por vasiños de yogur. É dicir, tantos yogures, tantas partes de azúcar, tantas partes de fariña, para que teñades unha vara, de acordo? Unha vara para poder medir todo. Entón, vamos mesturando. Temos dentro, lembrando, azúcar, ovos e yogur. Vamos con requeixo. E aquí, este é o requeixo. Xa vedes que ten unha textura completamente diferente a do yogur. Se non me equivoco, mirad como puxen eso. Se non me equivoco, esta semana alguén preguntou polas redes e se non teño requeixo. En moitos sitios atopades algún tipo de queixo fresco. Vale, pois utilizar un queixo fresco. Non ten nada que ver un queixo fresco con queixo crema. Ollillo. Non nos vayamos a confundir, vale? E o requeixo menos. Vou limpar esta pequeniña desfeita, senón vese moi sucio. Moi ben. Bueno, agardo que estedes todos ben, que as cousas vayan mellorando. Esta semana ainda falei con xente de Argentina e me decían que esta semana parece ser que vos liberaban un pouquinho, verdade? Pouco a pouco. O tema é que non vayamos todos para atrás. Bueno, vou deixar de falar de Covid e de historia desta, senón vamos a deprimir todos, verdade? Entón, señores, o queixo xa está todo dentro. E aquí teño o fermento en polvo. Para dentro teño un limón. Eso xa os traíamos lavado. Entón, vos pasades unha auguiña e aquí vamos a redar un chisco. Preguntando si poden sustituir o requeixo por Filadelfia. Que nos pregunten si poden sustituir o queixo por Filadelfia. Está, lembrade-vos que teño uxía por atrás, Entón, podes sustituir, sí, sempre podemos sustituir
Se a alternativa que temos, podemos sustituir. É o mesmo? Non, é o que vos dicía eu hai un segundinho. O Philadelphia é unha crema de queixo, vale? Entonces, non ten nada que ver o queixo fresco con a crema de queixo. Algún día explicaremos as diferencias. O que pasa é que se non vamos a entrar aquí nunha polémica e non se trata agora de darle manteca a ninguén. Entón, podemos sustituir, por suposto, se o que temos a man, sempre o dixe. Cal é o mellor viño do mundo? O que a nós nos gusta. E se non nos gusta un viño dun euro, é o mellor viño do mundo. E se é o que nos podemos permitir, mellor todavía. Entón, eu sei que en moitos países pois, non é tan doado topar un queixo fresco, un requeixo ou estas cousas. Entón, vamos a sustituir, vamos a ir adaptando. Vale? Bueno, xa vistes. Reladura, continúo. Uxía, ti vai me retransmitindo se alguén pregunta alguma cousiña máis. Vale? Incorporamos a fariña. Dices ver que chulada nos vai quedar de torta. Para adentro. Non sei se temos por aí a Enrique, o meu amigo da Bahía, que a semana pasada estaba todo preocupado e todo doído. Bueno, estábamos nós tamén moi doídos, porque como non saiu como debería, había eses atrancos, non se escoitaba ben, bueno, tecnoloxías, pois tanto Xía como eu marchamos para casa medio fastidiados, porque as cousas gusta que queden ben feitas, verdade? E estaba tamén o noso amigo Enrique de Bahía escribíndome despois dicindo que non soía unha pena, que senón non nos enteramos. Pero bueno, é hoxe, se é hoxe. Señores, incorporamos a fariña, vale? Entón, vamos a poñerlle leite. Isto está, o leite, pense conmigo. Ok, e agora, ides ver, ten que quedar bolla homoxénea, é dicir, a masa que bote burbulliñas, quer dicir que está ben ligada. Todo isto, de aquí para dentro. Vamos a pasarte a lingua. Se ten algún grumiño de requeixo non pasa nada. O problema é que non temos grumiños de fariña, ok? Queremos que vaya todo ben ligado. Entón, señores, isto está, e isto, tal cual, vai pro forno. Se vos preguntades onde está o mel, ou onde vai, perdón, pois vai despois, ao sair. Esta tarta con mel, requeixo e mel. Entón, é fácil ligar unha cousiña con outra. Ben, aquí o temos. Este regalou o meu amigo Víctor da Estrada. Non facemos publicidade, pero hai que agradecer a xente que nos oferta produtos e que comparte, porque está compartido. Él non se dedica a isto especialmente, ten outro traballo, pero como lle encanta tamén este mundo así de natureza, de cuidar as cousas, de respetar o planeta, pois dedícase ao tema do mel, non profesionalmente, senón en base a 2 ou 3 botiños para ter así nunha tenda e se acabou. Señores, vamos con outra parte. Aquí eu xa teño cocido o lacón e os grelos e no fondo teño un chisco de agua de cocción, de acordo? É importante. Vou pousar aquí. Por esta banda teño cebola, teño uns tomatiños, vou presumir deles. Estes son pequeniños porque para hoxe se devíanme. Pero estes tomatiños que vedes aquí son da miña horta. Da horta de Espazo Abella. Son tomates de Santiago.
Polas condicións climatolóxicas que temos aquí en Galicia, a casi todo, por non decir ao 100% do tomate, lle hai que botar sulfato de cobre. Eu non lle boto nada. Non me dá un volumen de tomates elevado, porque ao non tratalo, porque aquí xogamos co factor clima, evidentemente, néboas, choivas, fríos, os cambios de temperatura drásticos, pois eso, eu non fago colleitas grandísimas. Pero isto é unha delicia. Isto sabe, señores. A máis é unha variedade de tomate que se recuperou hai pouquiño, porque prácticamente estaba extinguida. E é un orgullo teros. Preguntar. Bueno, para que confirmes si se sustituye o requeixo polo queixo fresco. Sí. Para confirmar, que non lo podes escutar polo ruido da... Polo ruido da máquina. Sí, perdón, vale. Sí que o podemos sustituir. Polo queixo fresco ou polo Filadelfia, me preguntabas. Polo queixo fresco, sí, polo queixo fresco, sí. Pero que sea cremoso, que sea untado, vale? Porque hai queixos frescos que son moi sólidos, vale? O tipo Burgos, que para este caso non nos serviría. Para outras moitas cousas é espectacular, pero para este caso non nos serviría. Tería que ser un queixo fresco que sexa untable, que sexa untuoso, vale? Bueno, vou facer aquí setiño. Veña. Vedes que teño aquí unha tremenda tabla con queixo de Arzúa Ulloa. Sei que moitos de vos agora mesmo estaredes odiando, porque eu sei que merecedes por este queixo. Sei, o teño clarísimo, porque, bueno, mo decides sempre. E é verdade, é unha auténtica delicia. Pois hoxe vamos a utilizar ese queixiño para a nosa receita. Entón, vamos a comezar. Vamos coa cebola. Se fago moito ruido, nestes casos toca fastidiarse, porque eu teño que cortar a cebolinha. Non, sigo de broma, é porque hai que cortar a cebola e hai que picala ben miúda. Non nos vale grande, non queremos atopar tropezóns. Estamos? Bueno, vamos a facer 2 montóns. Explico-vos agora por qué. Paciencia. Vamos a... Así. E manteño aquí. De acordo? Entón, imos comezar. Non teño papel. Aquí. Vale. Uxía, vai metrallando, Se van preguntiñas... De momento non. Temos uns alumnos moi adiantados. Así me gusta. Bueno, nunha cazoliña, unha gotiña de aceite. Vale? Deixadme coller que teña por aquí esta lingua. Te digo cuidadillo con estas linguas, porque hai linguas que sí que soportan altas temperaturas para poder remexer e hai outras que non. Eu non son partidario de utilizalas para cociñar. Deixa de mirar se ten. Atopei un. Non son partidario porque hai que cuidalas, estas cousas non son baratas, vale? E ainda así hai moita xente que se utiliza. Entón, se andades a utilizar, utilizade unha que adapte ou que aguante temperatura. Entón, ou cuchariña de pau ou desas plásticas, vale? Das boas, das duras, das adecuadas para a alimentación. Aí estamos. Ceboliña para ver. Esta seguimos reservando, vale? Así. Mirad, o lacón teño tan cocido. Ninguén pregunta, e se non consigo o lacón na outra punta do planeta? Ninguén pregunta, Uxía. Dan por feito que hai lacón en todos os lados. E os grelos? Nada, tampouco. É unha pasada, os galegos estendemos todo por todos os lados. Digo irónicamente porque sei que moitos de vos non dades conseguido nin lacón nin grelos, verdade? Pois utilizades
algún tipo de carne curada, que sei que hai en moitos sitios, sobre todo en Latinoamérica. Bueno, en Estados Unidos non teñen problema, que teñen no pequeno Portugal, en Nuba, non? Hai de todo. Ata fan chourizos en Nova York. Sobran outra liga. Pero iso parece ser dos portugueses aí, porque ellos unha man bastante grande. Ao fin e ao cabo, non temos moita diferencia de cultura. Pero, se tiramos hacia Latinoamérica, podemos utilizar unha carne curada, vale? E se nos quedamos en Europa, aí xa temos de todo. Certo ou non? Xa chegan as empresas galegas a casi todos os lados. Bueno, vedes que estou picando pola continua. Aquí, aquí hai un mosto. Aquí está. Ahora se va. La continua para adentro. E remexemos. Perfecto. Deixade ben cocido. Agora, cando lle demos este golpecillo de calor, xa se desfai por completo. Vale, cando vayamos a utilizar os grelos, estes como xa están cocidos, ou traballar cas más limpas, apretamos un pouquiño para escurrir algo a auga. Estes foron cocidos na aguilla do lacón, así que teñen moito máis sabor. Entón, agora picamos así, picamos, feito. E isto xoga aí. Antes de continuar, xa sabes o que toca, non? Licenza. Bueno, xa vos farei un día unha visita guiada por estas maravillas de instalacións, máis que nada porque me fai gracia, porque estamos a pé de rúa e a xente que nos está vendo, que me está vendo aquí cociñar para se mirar. Agora non vai ninguén, pero xa pararon varias persoas a mirar así. Que fai iso todo aí dentro? Estamos preguntando como se pode sustituir el grego, como caso de un... ¿Por qué se pode sustituir o grego? Por algún tipo de verga, algún tipo de verdura, de folla verde, e se ten un puntiño ácido, mellor. Vale? Que bueno. Bueno, antes escurrí a auga, pero agora incorporamos. Perfecto. Y agora vamos con outra lado. Vou baixar aquí a temperatura, que se me relaxa un chisquiño. Así. Bueno, xa vedes que teño aquí teño checha. É que eu morro por este queixo. É unha cousa que me supera. Bueno, este é o queixo cremoso que coñecedes todos, vale? O queixo da Foulló de toda a vida. E este é o mesmo queixo, pero curado. Este ten uns 12 meses, vale? Antigamente, as aboas para conservar os queixos cando facían, metíano ou en palla ou o metían na, como se chama, na artesa, ou envoltos en folla de berza. Entón, o queixiño estaba así e co paso do tempo quedaba así, duriño, curado. É unha delicia. Agora volvo outra vez a comezar a recuperar. Entón,
Se tedes oportunidade, cando veñades aquí a Terriña, dadelle, porque é unha gozada. Isto é unha maravilla. E ollade, este ainda non está cremoso de todo, e vos explico por qué. Se teria que estar un pelín máis, non así, teríase que ir deixando. Primeiro, aquí fai moito calor estes días, entón está agarrando en cámara. Segundo, por sorte, hai tal demanda de queixos que as queixerías non dan abasto. Entón, este queixo precisaría por lo menos uns 5 ou 6 días máis de maduración. O queixo de Arzúa, cando vedes así esparramadillo, non é porque está recién feito. Aí xa pasaron uns 8, 10, 12 días. Aí é cando a proteína do leite está traballando, cando o queixo madura, os fermentos non paran de traballar, entón o queixo esparramase. Vale? Ese sería o punto ideal. Entón, primeiro, isto nevera, e segundo, que lle faltarían eso, uns días. Vale? E igual que non lle vamos a facer ascos ningún. Entón, moitos de vos aquí incorporaríades unha bechamel ou incorporaríades algún outro tipo de ingrediente. Eu sigo incorporando queixo galego, produto galego. E agora o que vamos a facer é que derreta e o propio queixo que nos sirva para ligar todos os ingredientes. Vainos a quedar unha crema, e se non, verédelo en nada. Bueno, se falo moito é para que non quede todo así en silencio, en penumbra. Pero o importante é que vos preguntedes e que o pasedes ben. Aí temos. Se empeza a derreter. É unha maravilla. Bueno, xa non nos queda nadiña, Uxía, ¿eres capaz de ampliar un pouco a cámara para que se aprecie isto? Sí? Intentas? Eu intento levantar tamén. Vale, vese, apreciase. Bueno, vedes, mirad, o queixiño, bueno, vais derretendo, de que vale, e vai ligando todos os ingredientes. Conseguimos algo? Podes apreciar por aí? Vale. O tema é que non estamos na televisión, non temos unhas cámaras tan profesionais, estamos emitindo por Facebook. Entón, tamén estamos limitados porque a plataforma, bueno, permite subir pues, hasta un certo punto. Entón temos que controlar moi ben o peso das emisións, non podemos emitir en alta definición e despois estamos limitados en algunas cousas, pero ainda así vai de verlas. Señores, isto está mesturado, reservámoslo ao lado, de acordo? E aquí, deixadme buscar, eu teño un caciño, esperade que vou cambiar de sitio. No, vamos a utilizar isto, así. Xa non manchamos máis. Ok, vale, caciño, aparte. Estamos dentro, imos poñer un chisco de manteiga.
Moi ben. Perfecto. Este limón aquí xa non pinta nada. Iso vai por bo camiño. O que temos no forno. Moi ben. Vou levar esta cuchariña. Así. E a limpar. Vale, o que vamos a facer agora é unha bechamel suaveciña, pero vou vos ensinar a dicir dúas pequeniñas cousas. Primeiro, unha vez que derreta a manteiga, se nós a tostamos un pouco, tostar non significa queimar. Se a tostamos un pouquiño, o que nos vai a dar son pequenos toques como se foran a frutos secos, co cual o sabor é moito mellor, moito máis rico, máis potente, vale? En vez de facer unha bechamel básica, vamos a incorporar a ceboliña esta que tiñamos aquí reservada, lembrade-vos. Esta sí que ten que dourar, vale? Que pasou, Uxía? Vin a Uxía facendo tal e pensei que iba a falar algo, pensei que alguén preguntaba de novo. Bueno, a cebola tamén, douradilla, non pode quedar crua. Mentras que vai torrando, vou coller un chisco de leite. E así, xa teño para traballar a mano. Perfecto, e ainda lle queda un pouquinho. O normal é que todos fagades con unha salsiña de tomate, verdade? Eu con estes tomates, vamos, como se di aquí na nosa terra, non nos escarallo, non nos estropeo. En Brasil estarán todos botando a mano a cabeza por esta palabra. Aquí é habitual e tampouco é tampouco tan fea. Bueno, vedes o que estou facendo, non? Tomate maduriño. Vou vos ensinar o outro, que non está tan maduriño, e veredes como é por dentro, vale? Para que vexades as características do tomate de Santiago. Chámanlle tomate de Santiago ou tomate negro. É porque estes tonos verdosos que teñen alrededor sempre son moito máis oscuros, vale? Tiran máis a negrinos. Entón, o sabor é, vamos, único. O que estou facendo é pelando, vedes que eu xe pelo coa punta da puntilliña. Vou a recortar. Aí. Bueno, cebola dourada, ok? Vamos a incorporar un chisco de farina. Os que me puidestes oír a semana pasada xa vos dixen que cando utilicemos fariñas hai que cociñalas, vale? Se nós non cociñamos as fariñas se fan moi indixestas. Remexemos ben para que non nos queden grumos. Aquí incorporamos sal, pimenta, teño noz moscada, vamos a coller unha noz moscada e así, un chisco, xa sabedes que isto potencia moito o sabor. Moi ben, e vamos incorporando o leite. Facemos pouco a pouco
bechamel faise soa. Vale? Deixemos ben. Eso é. E ides ver que está preciosa porque temos a manteiga torrada que nos dá un tono a nosa bechamel máis oscuriño. E de lo ver agora mesmo. Esperaré para que non se me agarre. Teño que andar a remexer. Vou apagar aquí, que isto xa o temos. Así. Vale, vedes a nosa bechamel? Ten un tono máis escuriño, pero importante é que non nos teña grumos. Eso é importante. Despois temos aquí a ceboliña, vedela, esas pintiñas marronciñas e a cebola. Entón, señores, isto está listo. Entón, o leite xa non xoga. Aquí temos os canelóns, que se que van a xogar. Temos o recheo, o tomate. Así. Vale, e o que vamos a facer agora é picar. Vou ca punta do coitelo para que non solte o zume, o tomate, vale? Quero que solte todo o saborciño no canelón. Entón, por aquí, por aquí, e por aquí, de acordo? Isto vai dar. Vamos a facer limpeza. Orden na sala. Antes de continuar. Agora, esta cebola xa non xoga, este recipiente tampouco. Perfecto. Isto por aquí. E entón, señores, o traballiño que temos que facer agora é de recheo, de rechear os canelóns. Esta pasta é pasta precocida, xa en formato canelón. Entón, podedes comprar desta, podedes comprar as láminas, cocelas e despois envolver, podedes comprar fresca, mellor que mellor. O que pasa é que nós hoxe tuvemos que adaptar ao tempo e ás circunstancias. Entón, temos esta que é precocida, non fai falta cocela, só fai falta rechear, montar na bandexiña que se vai ao forno, cubrir e listo. Entón, comigo, isto. De que nos daremos de conta que estamos cociñando a tempo real. Entón temos que facer nunha hora dúas cousas. Hai que repartirse. Vale, veña, vamos a ensinar como se utiliza unha manga pasteleira. Ok, vedes, non se lle corta a cabeza antes, vale, a punta. O que facemos é abrir ben, vale, abrimos ben. E a nosa mano ten que quedar así. Estamos? Vese perfectamente, verdad, Uxía? O que quero explicar? Así? Vale, a miña man ten que quedar así. Ok? Como se fora a dos cabalos, a que lle meten as pezuñas en forma de... como é? Unha espuela non é? O que lle protege as uñas, coño. O que lle protege os cascos. Vale, sabemos todos de que falamos. Esta forma. Entón, a manga pasteleira. Así. Vale? Eu vou a traballar contra os meus dedos. Entón, atendede. Meto o recheo e apóiome no meu dedo. Fixadevos. Ferradura, están dicindo. Ferradura. Esa é a latitud. E ala, isto non era moi complicada, señores. Moita información. A verdade é que estes días son días así de loucura, entón andamos un pouco a correr e a cabeza xa non dá para máis. Ferradura, ni que fosse tan difícil. Bueno, vistes, apoyamos. O que vamos facendo é
que vai todo hacia baixo, non queda solto, ao louco. Agora recollemos, vale, a manga e facemos isto, un golpe en seco. Estamos? Damos unha volta na parte superior e agora é que a lle debemos cortar a cabeza. Ok? Podedes abrir máis, menos, como vos queirades. Eu vou abrir un poquinho máis porque despois cando veña algún tropezón do lacón vou na liar. Se sodes diestros, a man dereita e volvemos outra vez a utilizar a ferradura, vale? Pero con isto enroscado e damos unha voltiña para que este prensado. Os meus 4 dedos son os que van a apretar para decirlle a manga a cantidade que ten que botar para fora. Explícome. Entón, mirade, manga para dentro. O dedo gordo agarra e os meus 4 dedos apretan. Entón, dime. Enche. Viramos. Vamos a encher ben. Eso. E o noso canelón queda, vamos, ben recheo, de acordo? Facemos o mesmo. Non fai falta que lle metades boquilla a manga pasteleira. Estas que son de plástico son moi higiénicas e o malo que ten é que gastamos plástico como se estuvésemos loucos. Como xa o planeta non ten por que ir abondo, pues, pero sí que na cociña aportanos moita higiene, porque esas mangas de pasteleira que había de tela ou semiplásticas acaban acumulando moita suciedade. Entón, con isto non vamos a ningún lado. No restaurante non podes ter iso sucio. Vale. Teño os canelóns. Por certo, mirade ben, ensínovos así, para que non me caian a garra. Mirade ben o das masas precocidas, porque hai moitas masas que levan moito tempo e hai outras que levan pouquinho. Esperade que me queda unha cousa. Os meus tomatiños. Vou poñer así uns pouquinhos. Imos agora coa bechamel por riba. Isto é unha pasada. Isto sabe, señores. Se queredes facer salsa de tomate, alabos, pero eu tendo estes tomates non lle toco, nin de coño. E agora hai que gratinar. E vamos a gratinar con outro naquiño de queixo. Vou facer as lonchiñas máis finas. Aí atrás falando cunha amiga italiana, tamén do mundo da cociña, me decía: os galegos sois tontos. Respeta aos galegos, non te metas por galegos, que aí tocas, ferro duro. Non, dicía, sodes tontos, porque tedes un queixo maravilloso, que é o queixo da Arzúa, que é unha delicia, que gratina de maravilla, e se vos dá por utilizar as mosalladas para facer unha pizza, para facer estas cousas. E a verdade é que razón ten. O de tontos non estou tan de acordo. Non, pero sí que razón ten. Porque temos un queixo maravilloso e nos dedicamos a veces a complicarnos a vida. Señores, unha vez montada ou montados os canelóns, o que debemos de facer é limpiar ben o recipiente. Mais que nada, para que despois non quede todo sucio, que eso non cociñe e que quede turbio. Vou ver como temos a nosa tapiña. A nosa tapiña hasta mesmo vai chegar fora da terra. Vamos a ver. Ollade que delicia. Só lle queda que colla un pouquinho de color. E o color se lle vamos a dar nós agora.
deixar de meter isto para dentro. Fabuloso. Agora cambiamos o modo porque necesitamos gratinar os canelóns. E o ventilador e grillo. Perfecto. E xa veredes como isto cambia todo de tono. Temos máis preguntiñas por aí? Non temos? Xa tedes todo sabido? Pois eu vou me dedicar a ordenar isto mentras que iso gratina en 0, e presentamos a romería de hoxe. Isto vamos a guardar, isto non se perde. Os meus tomatiños, como non vou andar a voltas con eles, vamos a poner este recipiente. Vale. Bueno, vistes por donde pasamos que non se note. É importantísimo. Entón, a medida de que vamos traballando, vamos recollendo, e que despois teñades que pasar algún produto para retirar esa grasiña que nos queda por riba, eso non pasa nada. Pero o importante é que quede todo limpiño, recollido, vale? E no seu lugar. Sí. Vedes, se é outra cousa. Aí. Bueno, para a semana non sei o que nos toca. Xa vos dixen antes que estaba nunha idade complicada. A verdade é que non sei o que nos toca para a semana que ven. Se non, o que facíamos era xa ir entrando en tema e ir aclarando dúbidas. Con respecto a hoxe, debemos quedar todo moi ben claro, non, Muxía? A xente non pregunta. De momento? De momento non pregunta. Pois todo claro. Como está eso? Está tremenda esa tortiña de requeixo, Hai que lle dar tempo. Vedes? É o que tengo, cliente. Tempo. Xa o dicían as nosas nais. Canto tempo lle dou, mamá? Que che pida. Canto tempo lle boto de fariña? Que che pida. Os alimentos aquí en Galicia teñen vida. Fala. Xa estábamos corriendo, nós, verdade? Cando emigraste e ibades noutra liga a paz. Ollade. Que delicia temos aí, Vamos a avisar os canelóns, que gratinen muchísimo. Ollade. Isto mola, señores. Isto mola moito. Bueno, xa vistes, me reu ben, queima. Está esponxosa, porque senón isto non é compotía. Desmontámola sin ningún tipo de problema. Podésela dourar máis. A mí é que non me gusta tampouco moi dourada. Non me gusta... Por aquí xa non está en cor, porque xa sabedes que os fornos a veces van dando un cor por diferentes zonas así máis intenso, pero que non lle fai falta moita máis historia. Está esponxosiña, e que, mirad, maravilloso. E isto, para os que vos queirades divertir, cortades unha porción e servides. Ese é o punto. Este é o punto. Entón, torta de requeixo con mel, con listo. E o outro vai en camiño. Non lle queda nada. Así que temos que dar eses 4 ou 5 minutiños de rigor, porque esa masa cociña esta, creo que cociñaban 5 minutiños como moito. Como ten o líquido e ten o recheo todo dentro, axuda a que acelera a cocción da masa, o cual vai como un avión, non abrir e pechar de ollos. Así que, sabes, eu acaricio como se fora un ano pequeno. É que quedou preciosa, está moi bonita. Isto está para darlle duro, de lo lindo. A nos agora que sabedes o que nos queda,
nos queda recoller a tenda e seguir traballando. Hai que darlle duro. Nos queda facer máis cousiñas hoxe, co cual hoxe xa vos dixen que era víspera do apóstol e nos queda rear un pouco. Pero bueno, mañá xa descansaremos un chisco, verdade? Está hoxe a dicir. Xa hai que descansar, descansas, pero bueno. Entón nada, seguimos sin preguntas, verdade, Uxi? Sí? Todo moi ben, está moi ben. Todo moi ben? E menú. Menú, sí, é contundente, eso é certo. O que nos queda, señores. Por lo menos hoxe escoitaron todos ben, non? Sí. Sí? Xa temos dominada a tecnoloxía. É que vamos tocar madeira. Sí. Vai a ser que se nos descarallo para a semana que ven e tiñamos problemas. Nada. Todos perfectos. Pois vamos a ensinar o gratinadiño do queixo. Vou poñer aquí. É que non vos quero ter aí esperando todo o día, porque gratinadiño xa está, se está esparramando así, faltalle ese puntiño de color. Entón estou entre que non vos quero ter esperando, pero quero sacar eso como debe estar. Vamos esperar un pouco. Veña, lanzademe unha pregunta. Vamos, a partir de agora vamos a facer estas sesións como esas cousas de noite que fan preguntas que ninguén acerta. Sabes, veña, a palabra que empeza por A, e empeza todo o mundo a decir palabras e ninguén acerta, ninguén leva o premio. Pues nós vamos a facer algo así parecido para entreter a xente. Estou moi contento que a miña torta, non vamos a nós vamos a dedicar á cociña que bueno, xa bastante temos. Que bo. É unha delicia. Por certo, teñemos unha sorpresa agarrada. Nunha das receitas que vamos a facer. Antes de que continues, Diga. están preguntando si o queixo é como a ricota. Claro, o queixo da torta. Sí, pode valer. Sí, tipo ricota. Vale, pues, aceptamos barco. Sustituto. Mellor que o crema, que o queixo crema. Que xa vos digo, se o que hai é perfecto, é o que vades a utilizar. A donde estaba eu? Estaba nesa sorpresa que iba a dar. Que hai unha das receitas maravillosas. Todos coñecedes as cañitas do Carballiño, as cañas que toda a vida, recheas de crema. Estaba xa dicindo. Temos ollos así, como platos. Algún día sí que volar, digo a cámara. Pois para facer esas cañitas vai vir unha persoa moi especial. Sí que vai vir. Pois xa rise, pero eu sei que vai vir. Que é como unha mamá que temos por aí, que eu chamolle Marquesa, ela chamase Clara, e é unha maravilla de persoa, xa está xubilada, e ten esas mans que fai esas cañitas. Entón lle dixen, o día que fagamos as cañitas, ti tes que vir aquí a facer as cañitas. Quero que compartas con todo o mundo como se fan as cañitas, para que baixades de cero. E de saber esa aboa entrañable. Esa aboa pícara, aviso que é pícara, ten escuela, moita escuela. Entón, ese día teremos a Clara para que nos dé un cursillo a todos, incluído a mí, a facer cañitas. Sí, porque ainda que eu as cañitas fauas, pero non son as de Clara. As de Clara saben moito. Se teñen moitos premios encima. Entón xa ves. Bueno, vou sacando isto, porque se non xa vos digo que vos teño aquí toda a noite. Mirad, vou apagar o fono, non quero que estea a funcionar aí. Aí, tan cerca. Vedes? E os canelóns de baixo, a bechamel foi cedendo, o queixiño. Vou ter unha cullera boca, por aquí, xa as manchei todas. É que o queixiño está, ollade. É unha maravilla, é unha delicia. Entón, o queixiño derretido, todo traballando, non sei se se escoita o ruido nas casas, pero isto está fervendo.
Non teño moito máis que ensinarvos por hoxe. Para a semana amenazo que volvemos, faremos novas cousas. Lembrade, dirixidevos pola páxina de Galicia Aberta, aí tedes a receta por anticipado, tedes os ingredientes todos, e despois aquí xa nos toca cociñar. E xa vedes que nunha hora somos capaces de facer cousas. Iso sí, hai que estar preparados. Señores, despídome. Se moitos de vos ides celebrar o Día de Santiago, que o pasedes moi ben, que o celebredes ao grande, e os que non o celebrades, brindaremos por vos, vale? Que saibades que eso, que nos levastes por todos os lados e que sempre vos recordamos. Os galegos. Señores, ata o vindeiro, venres.